De luns a venres ás 8 da tarde, na Radio Galega e radiogalega.gal. A tarde, con Antón Rebollido. Y saltar y correr, rir como un mono cando xoga na selva tropical, saltar de poza en charca como a rá, bailando cha-cha-cha. Aprender xogando, esa é a proposta que fai a mestra e filóloga de CEE, Guadalupe Vázquez, que ven de publicar Chouta Saltarín, un conto bilingüe en galego e en inglés, de contido pedagóxico que parte dun enfoque dinámico e lúdico de aprendizaxe. Temos a Guadalupe Vázquez, o teléfono, mestra e autora deste conto. A aprender xogando é o que queremos tamén nós. Guadalupe, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Que importante é o xogo, verdade? Ti que es mestra, seguro que o tes clarísimo. Aprender xogando. O xogo é a forma máis rápida de aprender, se cadra. Sí, efectivamente, é moi importante. A ver, cando un é docente e traballa con nenos a diario, ve a importancia de cousas como axudar os rapaces a canalizar a súa enerxía de forma positiva, ofrecéndolles oportunidades durante as horas lectivas de moverse, de aprender divertíndose, en definitiva. Claro, por suposto, é moi importante. E que idades teñen os cativos os que ti lle das clase, Guadalupe? De que anos son? Pois eu estou nas 3 etapas do colexio. Eu traballo no colexio plurilingüe Manuela Real Mouzo de C. Traballo nas 3 etapas, tanto en infantil, como en educación primaria, como en educación secundaria obligatoria. Ali en oratoria, na asignatura de oratoria en inglés. Empezou este ano por primeira vez en inglés. Eu falaba sobre todo o tema de Chouta Saltarín, pois máis ben para os rapacines pequenos, os de infantil e as primeiras etapas de educación primaria. Pero realmente o tema de moverse é importante para todos os nenos e nenas, non só para os pequeniños, non só para os de 3 anos, senón tamén, de feito, agradecenxo os maiores, tamén os de 8 anos, os de 9 anos, os de 7, por suposto. Pois imos coitar un poquinho como soa este Chouta Saltarín. O saltón andaba a choutos pola eira. Era un insecto grande. O seu fillo, o saltarín, era pequeno. Mr. Grasshopper was hopping in the field. He was a big insect. His son, little Grasshopper, was small. Un día, o pequeno saltarín tropezou cunha pedra e mancouse nun pé. Ai, que me doi! Dixo, e comezou a brincar a pata coxa. Ai, como doi! One day, little Grasshopper bumped his foot against a rock. Ouch! It hurts! He said, and he started hopping on one foot. Ouch! That really hurts! Pero Saltarín despois comezou a facer cousas moi extrañas, como abanear sen xeito. But little Grasshopper started doing some very strange things after that. Aí o tedes, un conto bilingüe en galego e inglés. Estas voces son as vosas. E a túa tamén, Guadalupe? É a miña voz. É do meu neno, o meu fillo Antón de 7 anos, sí. Pero facedes actores en toda regra, Guadalupe, eh? Perdón? Parecedes actores en toda regra, eh? Sí, a verdade que sí. Ai, bueno, pois... o que sobre todo facedes é traballar as emocións, verdade? Con este conto. Tamén se traballan as emocións. Bueno, traballanse un pouco de todo. A ver, o libro en si recolle máis de 20 accións diferentes, como bailar, saltar, caminar para atrás, caminar con pasos moi longos como de xigante, correr, etcétera, non? Seguindo un sinxelo e divertido fío narrativo que ten como personaxe principal no Saltón Saltarín. A ver, está en inglés, está narrado en inglés, en galego e en inglés.
E tamén se traballan efectivamente as emocións, a alegría, a preocupación, o medo, o personaxe do Sol, que é outro personaxe importante do conto, amosa moitísima empatía e de feito identifícase efectivamente cos estados de ánimo de Saltarín, ata o punto de que el mesmo fai as mesmas accións que el, que en definitiva o que se despedirá tamén aos nenos e nenas, claro. Que tal reaccionan os rapaces cando contas con eles o conto, sí? De maravilla, sempre digo que o maior éxito dun mestre é cando os seus alumnos e alumnas queren repetir algo que fixeron no día anterior ou na clase anterior. En ese sentido, este libro recibe un aprobadísimo con nota por parte dos maiores expertos que son os propios nenos e nenas. E ademais eu contentísima con iso, e o colexio, o centro, claro. Manuela Rial de C, pois tamén encantada, bueno, o que queremos é mellorarnos, non? Xuntar a tradición con constante evolución, con innovación, adaptación aos tempos e as necesidades. Bueno. E tamén se pode practicar na casa, Guadalupe, ou debería de practicarse na casa, Sí, por suposto, este non é só para mestres de cole, tamén para pais e nais, e calquera que teña un neno, unha nena, ou mesmo un adulto que se apetece tamén moverse, aprender inglés, claro, a ver. Isto casi que estamos facendo hoxe unha presentación en primicia, porque aínda non o publicaches, aínda non o presentaches públicamente, non, Guadalupe, o conto? Non, teño previstas de momento un par de presentacións, unha delas xa con data exacta, na Casa de Cultura de C, o venres 18 de febreiro, ás 8 da tarde, ás 20 horas. Bueno, outra que está palabrada para marzo, pero de momento ainda non teño data, pero sí, farei presentación, por suposto, para falar do conto, encantadísima. A min a verdade é que me encanta que esta iniciativa xurdira en C, sabes, porque normalmente estas cousas sempre, bueno, as entidades de poboación maiores, non sei, quero decir que ten para min máis valor que nacese nun lugar así pequeno, que che din os teus compañeiros, os pais, en fin, que che din por aí. Os compañeiros, os pais, un apoio enorme, de verdade, que quixera agradecer a todos e a toda esa acollida e o apoio grandísimo amosado por todos. Os pais e as nais están sempre a ver se me vendes un libro, quero comprar un libro, cando é a presentación que quero ir. É que isto é tan exportable, verdade? Isto, vamos, vale para calquera centro de calquera país, incluso fora de Galicia, quero decir, verdade? Sí, é que de feito eu falei, a ver, sempre falas, non, con compañeiros, con amigas, non só do noso colexio, senón de colexios de fora, incluso da provincia ou do país, que teño tamén, a ver, eu vivín nos Estados Unidos e teño amigas, compañeiras en Estados Unidos, falaban de que sí, de que, a ver, hai un nicho, un pequeno ou grande necesidade de contar con libros, con contos, con algo físico, non só virtual, que en internet hai de todo, pero esta necesidade de contar con libros físicos pensados para que os cativos aprendan a través do movimento, axudar a un adulto a que axude a súa vez aos nenos a canalizar a enerxía desa maneira, a canalizar a enerxía de forma positiva, a moverse na casa, fora tamén, que se lle dea durante as horas lectivas oportunidades para mover o corpo de maneira divertida. E non hai moitos libros así, ou polo menos eu non os vin, preguntei, pero, bueno, non hai moito material así, é verdade. Material físico, refírome. O virtual é outro mundo. Claro, este conto foi publicado pola editorial Círculo Rojo, complementase ademais cunha versión en vídeo que está disponible a través da canle de YouTube, que é de onde sacamos nos o son e que podemos volver a escoitar agora. Escoitade. Pero Saltarín despois comezou a facer cousas moi extrañas, como abanear sen xeito. But little grasshoppers started doing some very strange things after that, like shaking like a leaf, camiñar ao revés, walking backwards, camiñar como se fose un oso sobre as 4 patas estricadas. Que dicías antes, Guadalupe? Perdón,
Non está completa a versión de audio no YouTube, en internet, de momento, pero teño a idea de completalo, que non está, creo que está ata o minuto 2, Sí. e despois pasan as páginas así. Está un fragmentiño, non está completo, é certo. Un fragmento, exactamente, pero bueno, fareilo. Fareilo. Bueno, e que tal lle pegan o inglés os rapaces do colexio? Bueno, o noso colexio é un colexio plurilingüe que ademais temos o tema do plurinfantil, que é un tercio do horario lectivo impártese en inglés, en infantil, na etapa de infantil, pero Os bueno... pequeniños de todo, que cando máis rápido aprenden. Sí, son esponxas aí, Son vaya. son pequeniños, e cando mellor viven, porque é cando máis captan. Bueno, tamén en primaria, bueno, como eu comentaba ao principio, en secundaria, en educación secundaria obrigatoria, pois tamén este ano está o tema de oratoria en inglés, que ata agora pois era en español, en galego ou en castelán, pero agora en inglés. E bueno, en primaria tamén, pois plástica, música, tamén hai distintas asignaturas que se imparten no idioma estranxeiro inglés. Bueno, Están enlazados, Antón. Sí. Cando vayamos por C, a ver, temos que aprender inglés, pero pues, xa ves, se non quedamos fatal co nivel que van ter desde os cativos É que pequenos. mira o Antón como lle pega. O Antón é o fillo dela de Guadalupe, vaya acentazo ten. Bueno, ela lóxico porque viviu tempo fora. A infancia súa foi entre Coruña e Estados Unidos, pero o rapaz é galego, non, Guadalupe? É galego, sí, de C 100%, nacido aquí, criado aquí, de todo de C. Pois calquera día, escoitando... Pero bueno, falamos en inglés na casa de tal. Xa. Bueno, Guadalupe Vázquez, este foi o teu primeiro libro, virán outros, de momento este vai ser presentado na túa vila en C o venres 18 ás 8, dixeches, verdade? Sí, o seguinte, venres 18 ás 8 da tarde, ás 20 horas. Pois veña, Sí. todo C aí pendente, apoiando a Guadalupe Vázquez con este traballazo que fixo, este conto bilingüe en galego e en inglés, de contido pedagóxico, e que, bueno, que ten ese enfoque dinámico e lúdico da aprendizaxe. A aprender xogando, este conto Chouta Saltarín. Moitísimas grazas, Guadalupe. Moitísimas gracias a vos, de verdade, moitísimas gracias. Un bico enorme para a xente de C que nos escoita. Grazas. Un bico. Antón Rebollido. A tarde.